que este tempo que estamos a pasar todos e todas non me reventou un pouquinho máis a cabeza a ver se consigo ler ben, porque unha hasta se esquece de existir con toda esta situación. Paso a lectura do manifesto pola recuperación do sistema sanitario público galego tras a epidemia do COVID-19. A utilización política e partidista da COVID-19 por Núñez Feixóo, que acapara toda a información e as decisións sobre a pandemia nos medios de comunicación, aproveitándose do traballo realizado do persoal da sanidade pública para o seu beneficio político e persoal. A pandemia chegou nun momento no que a atención primaria, debilitada e deteriorada polos gobernos do PP, carece dos suficientes recursos humanos, materiais e organizativos para ser atendida convenientemente. A atención primaria que tería que ser fundamental para o seguimento, o control e o tratamento das persoas doentes pola COVID-19, tanto nos centros de saúde como nos seus domicilios, atopouse cunha falta de recursos que limitou a súa capacidade para poder asumir esas novas funcións e poder continuar atendendo adecuadamente as outras patoloxías e demandas sanitarias da poboación. As barreiras de acceso aos centros de saúde e as especialidades hospitalarias que tiveron que suspender consultas, probas diagnósticas e mesmo intervencións cirúrxicas e que non puideron dedicarse ás outras enfermidades non relacionadas coa COVID-19 afectan directamente á saúde da poboación e están xerando un grande malestar tanto ao persoal sanitario como á sociedade en xeral. As persoas profesionais dos centros sanitarios a quen se culpa destas suspensións son insuficientes e moitas delas están en precario, pero iso sí, sempre comprometidas coa saúde das persoas ás que atenden canto poden. A dificultade coa que a cidadanía se atopa para se comunicar cos centros de saúde e para recibir unha asistencia presencial favorece que a poboación recurra ao sector privado, o que incrementa as desigualdades de saúde. Recuperar a consulta presencial e a actividade normal nos centros de saúde non debe supoñer volvermos á situación anterior de masificación e medicalización da atención primaria. Compre deixar ben claro que a responsabilidade da situación nos centros de saúde e nos hospitais públicos é dos Sergas e da Consellería de Sanidade, de onde saen as ordes de funcionamento e atención dos mesmos. Seguimos en termos e informacións transparentes da situación de saúde e dos problemas políticos. Lembremos que na anterior reforma da Lei Galega de Saúde suprimíronse 4 áreas sanitarias e a posibilidade da participación cidadá. Desde a plataforma SOS Sanidade Pública de Galiza facemos un chamamento á poboación e ás profesionais sanitarias para unha grande mobilización cidadá que exixa o fin da utilización partidista da pandemia e a elaboración dun plan para a recuperación do sistema sanitario público da Galiza. Os orzamentos da Xunta e o financiamento que veña da Unión Europea deben destinarse a incrementar profesionais, darlles estabilidade e evitar a precariedade, mellorar as infraestructuras da atención sanitaria, a investigación en saúde e aumentar categorías profesionais como as das psicólogas e psicólogos clínicos, terapeutas ocupacionais, fisioterapeutas, logopedas e aínda outras. Por todo isto, queremos e exiximos a recuperación do sistema sanitario público galego, porque a nosa saúde non é negocio de ninguén.